Saudos, benvidos, hoxe imos falar nesta entrevista de hoi eh, Probablemente sexa das campañas solidarias máis antigas que existen Que é a Operación Kilo Detrás da Operación Kilo está Mencer e unha das caras de Mencer é Xulio Vilar Benvido Xulio Moitas gracias, bons días Cantos anos levamos de Operación Kilo? Pois existe o 36 anos 36 anos mm, organizándose de tal maneira que os días do Nadal non falte en cada casa pois esas cousas que nos gusta ter a todos, non? Os pois xoguetes para os pequenos e, e polo menos un menú un tanto diferente. Sí, para nos vacir, sempre decimos máis ou menos a mesma, a mesma canción, non? Pero chamamos como se foron a paga extra para estas familias que nestas datas, pois, con recursos limitados, pois que podan pasar unhas datas e unhas festas un pouquiño máis, pois nada, con certas cousas que ao mellor non se poderían permitir. Estamos nun momento complicado pola inflación, polos conflictos. Eh, as familias ven como se, resign, como se vai resistindo a súa economía. Eh, confiades que a hora de chamar as portas da solidaridade respondamos. Vamos, eh, seguimos confiando e temos moita ilusión de que volvamos a recadar eh, un montón de tanto de xuguetes como de alimentos como de roupa. Si é certo que xa ano pasado notamos unha pequena baixada, e seguramente este ano, dadas as circunstancias que estás comentando, por nos pasará o mesmo. Pero, bueno, ainda así, eh, eu recalco que Ourense é unha cidade moi solidaria. Eh? Cire, eh, o millor non somos capaces de chegar ás toneladas de, de alimentos que se necesitan, pero sí que vai ser unha campaña, eu penso que, que ven. Como se existiona a campaña? Pois mira, a campaña, eh, nos xa levamos traballando eh, xa desde fai dous meses, pero digamos que o pistoletazo de salida o demos onte que fixemos o acto do peso por quilos, onde viñeron pois, as distintas autoridades da cidade, entidades, empresas, e aí onde damos a salida. A partir de agora, eh, empezamos a colocar os carros nos supermercados, a chamar a empresas para que colaboren, repartimos os petos por todos os comercios de Ourense, deixamos caixas en colexios, entidades, ignasios, onde non lo deixan poñer, Eh, a partir de aí, pois, eso, empezamos a recoller, a recoller, a recoller, hasta o día 22 o día 22, que cando nos acercamos nós a tamén ser, é un momento álxido, un momento uh -huh. no que os voluntarios e os rapaces están aí dando todo. Dando todo, sí, é o último día que cerramos a campaña, onde temos todo organizado por distintos tipos de alimentos, e onde se empezan a distribuir e facer as caixas para o día seguinte o 23, venen as caritas parroquiales e o recollen para poder entregarlo antes do 24 eh, hai que decir que a Mencer non as entrega directamente a un listado de familias, sino que entrega a Cáritas e Cáritas... Correcto. Cáritas son os que están en contacto diario con as familias, son os que fan o seguimento, son os que conocen perfectamente a realidade eh, por das familias das distintas parroquias. Entón, a nos nos parece máis sensato, o máis sensato que sean eles os que gestionen este, este tema. Non? Nos poñamos a logística e eles ponen a parte de, de Como se portan as empresas en Ourense e o sector privado? Pois pues mira, decir, eh, hai de todo, pero sí que é certo que temos colaboracións importante, moi importantes. moi decir, moitas son empresas xa que colaboran con nós desde o inicio casi, outras van se sumando e outras eh, son anónimas. Pero sí que, eh, na medida do posible, decir, todas que a xente que tocamos, eh, a colaboración é moi boa, eh? e que tal responden os representantes políticos e as autoridades da cidade a ese peso por quilos? Pois mira, dicir, eh, eu penso que xa é un acto que está na xenda de todo o mundo non? e que todos os anos, pois, a verdade que a colaboración e xa che digo, antes tuveron tanto do Concello, Deputación, a Xunta de Galicia, eh, todas as fundacións, entidades, eh, todo o xento de deporte, é dicir, bueno, pois mira, xuntámonos antes e se pesaron 40 personas, é dicir, que cada un representa a unha entidade, a unha empresa, a unha fundación. Sí. E, e, e hai que aclarar, eh, para que non nos saiba, que ti pesaste e ese peso, o compromiso... So de convertilo ou en quilos ou en cartos, o que lle sea máis, máis doado, non? Eh, a Mencer é unha desas organizacións juvenis eh, que levan moitos anos de historia que se moviliza moito e que coñece moi ben o tecido ourensán, o tecido social. Si no verán se encargan de que as familias poidamos conciliar e, uh -huh. sobre todo, que os nenos que cuidas familias non teñen medios non nos poden enviar a un campamento ou urbano se convirtan as súas vacacións no seu campamento, chega o Nadal e está a Operación Kilo. Uh -huh. Correcto. Cir, nos intentamos dar continuidade no que ti vendís unha acción social que, que facemos que unha das cousas a nosa base da nosa asociación. Non? eh, o Urbano é unha institución tamén en Ourense, xa leva 35 anos tamén, e a Operación Quirono de Nadal, decir, eu penso que nós eh, non pensaríamos existir se non esta Operación Quilo. E máis, a Operación Quilo empezou 4 meses antes de que empezara a mencer. Decir, que, polo tanto, eh, digamos que está na nosa alma, no noso corazón. Eu falaba antes de que en Amencer había moitas caras detrás, quen son os que traballan detrás desa operación Kilo? Pois pues mira, os que traballan na operación Kilo son un centro de voluntarios que sin eles sería imposible a operación Kilo, o urbano ou outras actividades que facemos eh, durante todo o ano. Pero, bueno, por dicir algo de número, é dicir, na operación Kilo estamos eh, alrededor de 300 voluntarios traballando desde xa faí dos meses hasta que acabamos e despois xa en xaneiro volvemos a empezar xa de cara ao ano que ven, non? Pero digamos que así diariamente, en momentos puntuales, unos recollen, outros arreglan os xuguetes, outros colocan a roupa, outros, bueno, sobre 300 personas estamos de, de voluntarios ahí. De esas 300 personas, hai que decir que moitos antes eh, pasaron por amencer, sí. non? Pasaron ¿Cómo, por amencer. Como capaces de enganchar de esa maneira? Pois <laughs> pues eu non o sei, dicir, sabes, eu penso que esa forma de que ti primeiro das e despois recibes. Entonces, bueno, a súa experiencia en amencer foi moi satisfactoria, foi, bueno se realizaron e a verdad que temos moita xente desde fai tempo chamando cando vamos, que podemos facer, decir, é iso, decir, primeiro das e despois recibes. Vamos por as cousas que se recollen. Eh, hai unha lista de alimentos que se necesiten, algo que vos demanden desde Caritas con máis... O que máis recollemos, primeiro, que sean non perecederos, e segundo, que sean, se poden ser, a parte dos alimentos básicos, pois tamén eh, alimentos de Nadal, non? Decir, dulces, turros, bombós, decir, bueno, pois algo tamén para poder celebrar a Navidad. E con respecto aos xoguetes, por exemplo? Con respecto aos xoguetes, eh, temos moitísimos xoguetes. Quizá onde temos un pouco de escasez é nos xoguetes que son pa xente ou pa neno xa de 12, 13, 14 ou 15 anos, non? que xa as pues, monecas, os coches, estas cousas xa deixan atrás, e sí que aí pois, necesitábamos un pouquinho máis de... temos máis necesidade, non? Eh como ides notando que vai evolucionando a resposta? Xa me decías que o ano pasado sí. houve quizás un descenso, non? Si, sí. o ano pasado xa te digo, comparado cos anos anteriores, e incluso o ano da pandemia, que foi un momento difícil tamén, nesta época pudemos recaudar moitos alimentos, xuguetes e roupa, Nos temos a esperanza de que chegado este momento, non sei, a xente, pois tamén, a forma de pensar e de actuar, pois nos evadimos un pouco e soltamos un pouco máis ao mellor do que debemos pero vamos, é unha necesidade, eu penso que todo o mundo que poida, según vai a facer a súa compra, se pode axuntar pois, un quilinho máis ou dous ou tres no carro, pois ben vidos son. E se alguén se quere sumar como voluntario? É moi sinxelo, é dicir, que nos chame por teléfono, ou que aparezca na mencella, automáticamente, nese mesmo día que entre, pode estar de voluntario xa. O mismo sucede coas empresas ou os particulares que queiran donar? Calqueira que queira donar, que se dirija a través do teléfono ou do correo electrónico, a mencer eu penso que todo o mundo conoce, sabemos onde estamos, Eh, sin problema ningún, todo o contrario. Xuli, un placer, como cada ano. Moitas grazas. Moitas Esperemos grazas, que... pasaremos os 22 por ali para ver como traballades. Alí vos recibiremos, vamos, que asmos abertas. Moitas grazas. A todos vostedes tamén, moitísimas grazas por acompañarnos. E se si ven un carriño á saída do supermercado, está o logo de Amencer, pois pues non o pensen.